temos varias maneiras de suxeitar o de collelo. Vale, pódese coller a dúas mans e apoiar o pandeiro de pico e tocar cas dúas mans por diante ou por detrás, cos dedos gordos por detrás, con un dedo solo gordo por detrás, na beira, ou con mandíla suxeitado así por diante. Pódese tocar o aire, movendo unha man sola. Vale, por exemplo, en Quireza, en Cerdedo, Quireza, tocaba un pandeiro, no hai todo. Entón, só move unha man, tamén en moitos povos da Gudiña, tocase así solo con unha man. Pódese tocar suxeitando se o pandeiro de dimensiones grandes, suxeitando o pandeiro no cóbado, vale, collido así, vale, pode ser coller solo unha man, apoiar o pico na cintura, doblar un pouco a punta para arriba, para deixar a man dereita libre e bater a dúas mans, pero a dereita queda libre, non está presa como aquí, que non se move, sino que queda libre. Pode ser tocar entre pernas, era unha maneira de tocar masculina, vale, entonces tocaban coa parte de baixo despotente. No covelo os homens tocaban entre pernas. Entre pernas, digo. Ben? Evidentemente tamén podese tocar suxetado pola cintura, pendurado da cintura, como tocan así, porque había mostras delo e ainda hai xente, grupos de sección femenina, que siguen a tocar así, bueno, ex coros galegos que tocan o pandeiro collido así, entonces eu penso que tamén sería unha maneira de tocar masculina, máis que nada porque mulleres co peito molestaban un pouco por tocar, ademais de que se o pegas o corpo perde son, entonces que bater así. Quédame algunha, non? E creo que máis ou menos están as que vimos, non?